Boas a todos e benvidos a un novo capítulo do programa Realitos. Nesta ocasión, desplazámonos ata a capital galega, lugar onde naceu o programa e no mesmo lugar no que nos imos despedir dele. Con aproximadamente 32 capítulos, falamos con algúns dos pilotos máis relevantes do panorama galego, como por exemplo, Sergio Vallejo, Manolo Senra, Iván Ares. Non podemos esquecernos tamén de algúns internacionais, Bombona, Borja Rozada. Pero tamén tendo moi en conta xente non tan coñecida, pilotos máis de jalpón, por así decilo, como por exemplo Tamara Pereira, a súa copiloto Adriana Bo, Pablo Castro, David Martínez. Non podemos esquecernos tampouco, obviamente, de comisarios como por exemplo Ángel, ou xente das escuderías, como por exemplo o presidente da escudería SC Motorsport Iván Couto ou o presidente da escudería Busa Motor Pollo Noemí Blas. Todos eles cunha pregunta en común: a saúde mental. Que importancia tiña para cada un deles a saúde mental no mundo do motor? Para algúns era un escape do día a día. Para outros había que estar moi centrado. O mínimo dos fallos podía ter o fatal dos desenlaces. Todos con un punto de locura, un punto de cordura, moitas conclusións para tan pouco tempo. Tamén falamos de descubrir Galicia. Festas, cousas interesantes, gastronomía, que ver na nosa comunidade autónoma das mans dos nosos pilotos locais. Moitos capítulos, moi pouco tempo, moita xente que pasou por este programa. Moitísimas gracias a todos e cada un dos que participastes. Gracias aos que os vístedes, como non. Gracias tamén a toda a xente que estuvo apoiándome, diante, detrás das cámaras, sin importar a la donde fora. Con esto, damos un hasta logo, non un hasta nunca, senón un hasta logo do programa. Volveremos? Non o sabemos. Non vos perdades ningunha das novedades. Estaremos aí. Mentras tanto, disfrutade dos programas xa emitidos e, como non, felices festas. Vémonos nas cunetas.